Nos pedimos unha explicación urxente a estas acusacións de acoso por parte de compañeiras de militancia socialista o señor Tomé, porque xa estamos un pouco cansos de tanta demagoxia socialista e queremos que non chega co de que son feminista porque son socialista. Hai que predicar igual algo menos e practicar co exemplo un pouco máis, sobre todo no que se refire á defensa das mulleres e da igualdade. Pero tamén é necesario que dende o Bloque Nacionalista Galego, tan profundamente autoproclamado feminista e defensor das mulleres, se dea un paso adiante e se amose o seu resentamento a estas supostas prácticas denigrantes do seu compañeiro de goberno na Deputación de Lugo. Estamos acostumbrados xa á incoherencia do nacionalismo galego, moi amigo de berrar e criticar, cando os problemas non son seus ou da esfera dos seus socios. Pero, en cambio, son moi caladiños cando se trata de afrontar os seus problemas e pedirlle contas aos seus mellores aliados, tanto no goberno central como neste caso na Deputación Provincial de Lugo. E, por certo, tamén en moitos concellos ao longo da xeografía galega. Penso que a coherencia exixe que se tomen decisións contundentes e, polo tanto, o BNG non debería permanecer ni un minuto máis en gobernos que amparan actitudes machistas, gobernos e organizacións que presuntamente protexen os agresores e abandonan as víctimas.